Este fin de semana recalará no Conservatorio Municipal de Ribeira Enrique Paisal un novo encontro da Aula Galega de Saxofón que reúne mensualmente no municipio a 16 alumnos e alumnas procedentes de centros de toda a comunidade autónoma. Nesta ocasión, ademais de Cotito Rodrigo Vila, a iniciativa contará coa participación de dous profesores convidados, o saxofonista estadounidense Phil Pierick, afincado en Chicago e con múltiples galardóns no seu currículo, e a pianista mallorquina Neus Estarellas, tamén galardoada en numerosos certames como o Carl Suber Musi, Premi Primer Palau Barcelona, Premi de Música de Manresa, Arjau Arjov, Concur Rotary Cruz Palma de Mallorca, entre eles. Os 16 alumnos da aula acompañados de Neus Estarellas van a ofrecer tres audicións. A primeira tiña lugar O sábado a 7 será a segunda e o domingo a 1 e cuarto a terceira. Cada unha das audicións rematará coa actuación dos tres profesores. A entrada, como sempre, libre e gratuita. Rematamos neste primeiro bloque informativo. Damos paso aos deportes. Pasen boa noite.